Portos de Galicia contrata por 355.000 euros a obras de tragase do Peirao de Testal en Noia. Esta actuación permitirá recuperar o calado necesario para a normal operatividade do porto, así como o acceso a má refondeo da frota en condicións de seguridade. A Consellería do Mar, a través de Portos de Galicia, vende contratar as obras de dragase no porto de Testal, no municipio de Noia. O ente público, presidido por Susana Lenguas, inviste 355.000 euros nesta actuación que contará cun prazo de execución de 4 meses dende o seu inicio. Os traballos consisten na extracción de áridos en parte da dársena ata a cadara cota menos dous en Baixamar. O volume total do material para dragar é de 1.500 metros cúbicos na zona próxima á rampla portuaria cara ao norte. Esta actuación responde a unha demanda reiterada do sector portuario de Noia e permitirá recuperar o calado necesario para a normal operatividade do peirao, así como o acceso a marre e fondeo da frota en condicións de seguridade.